Que tal? Benvidas, benvidos a unha nova edición de 0 a 100. Xa saben que este é o programa no que visitamos en Galicia diferentes centros de secundaria e espertamos vocacións neles. Hoxe non é unha excepción, estamos de feito en Santiago de Compostela, no IE Rosalía de Castro, moi pretiño da Catedral, moi pretiño tamén da Alameda, e hoxe vai estar connosco de convidada aquí pois unha muller que, aínda que nada en Lugo, pasou a súa infancia en Monterroso e acabou estudando aquí en Santiago. Actualmente, pois é unha das voces femininas con máis peso no mundo das matemáticas. De feito, preside a Real Sociedade Matemática Española e tamén foi a convidada que vai hoxe a estar con nós a primeira decana da Facultade de Matemáticas da USC. Vai nos contar o seu progreso profesional, a súa formación, como chegou a estar onde está, Victoria Otero. Benvida, Victoria. Que tal? Toma asento, por favor, aquí. Bueno, dicía eu que eres un pouco pioneira, non? E acabache sendo unha muller con moito peso no mundo das matemáticas, cando mellor non había moitas mulleres metidas no mundo das matemáticas. Non te estou botando anos en riba con isto, pero daquela había menos. En todo caso, vayamos ao comezo de todo, porque ti fuches alumna deste centro e tiveches a idade que teñen estes rapaces, entón comézanos a dicir un pouco como, sendo de Lugo, acabache estudando por aquí. Pois mira, os meus pais eran mestres e eran de Lugo, entón eu nací en Lugo e despois tiñan a escola, cada un no seu preto de Monterroso, con lo cual toda a familia se desplazou a Monterroso para estudiar. Cando éramos 6 irmáns, entón os meus pais querían que estudiáramos todos na universidade, entón claro, en aquel momento 6 irmáns aquí en Santiago, pois era moi difícil. Que fixeron? Pois coller a toda a familia, con avós incluídos, e nos trouxeron aquí a Santiago, porque tiñamos máis perspectivas, non, de poder estudiar na universidade. Xa estaba a miña irmá aquí estudiando e despois xa nos viñemos para aquí. E tuve unha gran sorte de vir a estudiar a este instituto, o Instituto Femenino de aquelas, era un instituto femenino. E empecé a estudiar primeiro acabo de visitar a miña clase, que a verdade era unha clase que hai un recuncho ali ao lado dos baños, e deume moita emoción. Cambiou moitísimo, pero sí que deume moita emoción estar aquí. E graciñas por estar aquí, porque estou moi emocionada. Por como falas deste centro e da túa etapa, non? Que como estudante de instituto gardas, pois eso, bo recordo e notaseche contenta. Contanos un pouco, sobre todo pensando neles, que son moi noviños, están en terceiro deso, irán a cuarto, se queren ir á carreira universitaria enfrontaránse a selectividade. Eso sempre xenera un pouquiño de nervios e tal. Que foi un pouco en ti os medos que tiñas ou o que espertou o teu interese progresivo cara as matemáticas? Xa o tiñas claro, non? Como foi medrando eso? A ver, a min gustabanme moito as matemáticas, pero tamén me gustaban moito outras cousas, así como había outras que non me gustaban tanto, non? E entón eu o que quería era, cheguei ao final sin saber exactamente a que dedicarme. Eu estaba entre, ao final, cando cheguei a COU, estaba entre estudiar matemáticas e estudiar arquitectura. E ao final decanteime polas matemáticas. Por qué? Porque entendía que eu tiña que estudiar algo que me gustara, porque pensaba que a miña vida iba a estar moi ligada aos estudios que eu fixera, non? E por eso que eu elixín as matemáticas para dedicarme a ela, que o mismo lles digo, non, a todos eles, que se dediquen a algo que lles guste, porque a motivación vai ser moi importante, non? Na voso futuro, estar estudiando algo e dedicarse a algo que vos guste é fundamental. As carreiras profesionais son largas, tamén foi longa a carreira profesional de Victoria Otero, incluso no eido da investigación e no eido do sector privado, que falaremos diso, pero non sei se eras consciente un pouquiño de como eran as matemáticas, quero dicir, todos cando estudamos e despois nos incorporamos á vida profesional, sempre aí un pouco leva un chasco a veces a xente, non? En plan, non é o mesmo estudar na casa co libro ou que un docente te guía, de pronto verte ti só co tema. Ti eras un pouco consciente de que as matemáticas eran moi importantes en determinados eidos do coñecemento, como pode ser a economía, a informática, ou escollíchelo por outro motivo? Escollino por outro motivo. O meu motivo fundamental era que eu me quería dedicar ás matemáticas porque a min gustábame dar clase. Entón, eu iba para ser profesora de instituto. Que pasou? Que polo medio, cando fun a estudiar na carreira, sí que xa che dan unha visión de que outras cousas podes facer, non?
e aínda que estaban máis escondidas, agachadas a esa profesionalidade que hai agora dos matemáticos que poden estar en outros sitios, porque daquelas nos dedicábamos ou ben á investigación ou ben á docencia. E entón, sí que, bueno, facíamos exemplos de cousas que se podían aplicar, digamos, a outros eidos. Entón, nese sentido, sí que me axudou, non, o ver ese panorama. Pero cando cheguei a quinto, en aquel momento era quinto de carreira, e que cheguei a quinto, hubo un profesor que me dixo, eu estaba convencidísima de que iba a ser profesora de matemáticas nun instituto, e díxeme, mira, e te gustaría empezar a hacer un traballo de investigación, así un pre-investigación, e eu, como nunca sei decir que non, é un defecto e algo, tamén unha ventaxa, non? En algúnas casos é un defecto e outras unha ventaxa. Dixen, pois sí. E empecé a estudiar, o sea, a facer un traballo de investigación. A persona que topou comigo era un excelente investigador e gostoume tanto que a partir de aí xa dixen, dedícome á investigación, sabendo que na facultade tamén iba a poder dar clase, o sea, que iba a poder facer as dúas opcións. E esa Victoria Otero, investigadora matemática, cara onde tirou? Sistemas dinámicos, creo, polo que vi. Sistemas dinámicos. Eso en que consiste máis ou menos? Pois mira, os sistemas dinámicos son estudio de ecuacións diferenciales, ecuacións en diferencias, que máis ou menos serían poñer algo que hai físicamente, un modelo físico, traducilo a un modelo matemático e estudiar ese modelo ao longo do tempo. É dicir, imagínate, cando tiras unha folla en un río, non? Eu, ca miña investigación, son capaz de tirar esta folla en este río se coñezo como é o panorama, as hipótesis que hai aí no río, que hai aquí unha pedra, que a corrente pasa por aquí, non sei que, eu sei predecir que ao longo do tempo esta folla vai a ir a caer pois a aquel sitio ou a aquel outro. E iso é o que consiste, é dicir, intentamos poñer a realidade en un modelo matemático que nós podamos estudiar. Eso é algo parecido ao que sería hoxe en informática un algoritmo, mellor, non? Sí, é un algoritmo, pero utilizando algo que é a variación do tempo. O sea, tú varías o tempo, non? Eso é como a función, como esa folla, que fai unha función, varía no tempo, e entonces eso é por eso se dice sistemas dinámicos, porque hai unha dinámica aí no medio. E ese traballo investigador influiu quizáis en que nos anos 80 foras a un dos centros máis espectaculares naquela época. Estes rapaces o mellor non coñecen o que é IBM, pero IBM nos anos 80 e 90 era no eido da informática o máis top que había. O máis top. O máis top en construción de equipos informáticos, e non só en construción de equipos, sino en máis cousas, non? E acabaches no IBM Research en Nova York nos anos 80, cando aterras ali en plena capital do mundo, co teu estudo de tirar a folla e tal e cual, como foi aquilo? Ou seja, como foi verse ali rodeado de prestixiosos investigadoras como tú? Exacto. O primeiro que me chamou a atención, bueno, aquilo era si vedes as fotos do edificio, aínda hoxe ten un impacto total, pero cando te metes ali, tú pensas que a investigación en IBM é máis cousas de informática, de tal. Resulta que tiñan un centro dedicado, o sea, ás matemáticas, e os millores matemáticos do mundo estaban ali metidos. Estudiando matemáticas, porque eles sabían que investigar en matemáticas era o que iba a avanzar a informática, toda a tecnoloxía. Entón, eles eran moi conscientes de que apostando por matemáticos que iban a dar un paso máis ca súa tecnoloxía, que era a tecnoloxía de IBM. E iso, ver que te atopas rodeada de esa xente que tú estudiabas aqueles teoremas que facían, aquel que le dara un premio, iso foi para mí, vamos, unha vivencia que non a esquecerei nunca. A verdade que sí. O meu director de tesis estaba ali, además, teño que decir que o meu director fixen a tesis con unha persona que era Charles Treser e que estaba ali en IBM. Claro, o paso do tempo acabou dándolle a razón a IBM e un pouco a Victoria Otero, porque sí que é certo que as titulacións en matemáticas tiveron épocas de vacas gordas, épocas de vacas fracas.
É certo que o mellor pois fai 20 anos cando eu estudiaba era a época de vacas fracas e todo o mundo se iba pois especializarse sobre todo en enxeñerías ou en informática, pero sí que é certo que agora están moi valorados dentro do que he oído pois das tecnoloxías e da informática e coa Big Data e a inteligencia artificial tamén, a xente que é capaz de matemáticamente interpretar datos, darlles forma, resumilos, cuantificalos, pero, sin embargo, cando ti eras nova non era tan así, non? Como viviches tú esas épocas ou eses altibaixos e, sobre todo, como viviches como docente de matemáticas as vacas fracas que incluso creo que che colleron un pouco mesmo sendo decana da Facultade de Santiago, non? Porque entendo que ti sabías que as matemáticas eran importantes, víchelo en IBM, os sistemas dinámicos tamén, pero vías que o mellor había un pouco fuga de cerebritos atra outras titulacións, non? Como foi aquilo? Pois mira, antes de que eu fora decana, chegou un momento, uns anos antes, de que nos iban a pechar a Facultade de Matemáticas, porque non había alumnos suficientes. Decía a universidade que non había alumnos suficientes. Menos mal que, bueno, que alguén tuvo cabeza e dixo, bueno, unha titulación de matemáticas ten que haber en unha universidade, non? Porque tal. Entón, nós, en ese momento, non foi solamente aquí, sino que foi a nivel español. Tuvemos a necesidade de decirlle, nós estábamos, digamos, no armario, e tuvemos que salir do armario, é decir que as matemáticas non eran exactamente solamente os matemáticos ou as matemáticas íbamos a ir a investigación ou a tal, sino que poderíamos estar en moitos sitios. Entón empezamos, digamos, a esa necesidade de facer ver o que éramos capaces de ver. Cando eu entrei de decana, empezamos a publicitar moito isto. De feito, cando eu fun decana, se fixeron prácticas de empresa. É dicir, antes na titulación de matemáticas non había prácticas de empresa. Prácticas de empresa é, os alumnos que están ali se apuntan unhas prácticas de empresa e van a unha industria ou a un organismo para facer algo en relación, non? É, digamos, como unha pequena práctica de ir ao mundo real, non? De traballar en un mundo real. E matemáticas non se facía. Que é o que pasou? Que cando eu empecé a ir polas empresas dicindo bueno, queríamos facer unhas prácticas, e para que queremos aquí un matemático, sabes? Entón, o que tuvemos que facer é decirlles para que podía na súa empresa ter un matemático, cousa que precipitou agora en isto. Si é certo que agora a tecnoloxía é base matemática total, é unha cousa moi interdisciplinar, pero, digamos, a base non existen en ordenadores, sino en matemáticas. Os primeiros programadores eran matemáticos, os que fixeron os primeiros ordenadores eran matemáticos, o sea, todo. Entón, eso se basa en matemáticas. Claro, hai que facer unha investigación e un traballo interdisciplinar, entre outras cousas, non? Por exemplo, entre medicina, eu traballo con médicos, non? E na miña investigación. Entón, bueno, pois tuvemos que salir do armario, como digo eu, mostrar o que éramos capaces. E agora, hoxe en día, a titulación de matemáticas non ten paro. É dicir, o primeiro ano, creo que estábamos en un 5,% e pico de paro no primeiro ano, o sea que non... De feito, hai un problema, que agora xa non hai docentes matemáticos. Ou seja, precisades xente que ensine matemáticas, incluso. Exacto. Porque a antiga xeración non hai reposición xeracional na facultade. Non, porque a xente que sale da nosa facultade se vai ás empresas, prefire o sector tal, e o espazo docente está, pois, agora, con xente que non é matemática. Pois que vayan tomando nota o sea, que aí, os alumnos e as alumnas. Se vos gusta a docencia, necesitamos vos docentes matemáticos, fundamental para o futuro noso, das matemáticas, e non solamente das matemáticas, sino da España, non? Porque ter conocimientos matemáticos e embor en matemáticas pois é un progreso, non, para un país e con para pouco Galicia. Paro e demais. Exacto. En todo caso, falando un pouco tamén de estatísticas, non é das carreiras máis fáciles de sacar. Máis ou menos calcúlase isto en relación aos créditos nos que un se matricula e cantos créditos máis ten que matricularse para poder sacar a carreira. E, bueno, hai 5 enxeñarías na USC e matemáticas que están no top de difíciles. É dicir, hai pouco paro e acaba seguramente colocado en empresas boas de informática ou especializadas, pero custa sacar a carreira. Creo que tamén aí hai unha parte non desilusionante se vos queredes apuntar ás matemáticas, pero sí que costa traballo, non?
Por que se dá esa dificultade? A ver, eu penso que, aparte de que, bueno, matemáticas non é unha titulación fácil, pero non é unha titulación fácil por o seguinte motivo. Cando tú fas medicina, por exemplo, ou biología, o lenguaxe que hai en medicina é, pois, é comprensible, o sea, a ti te dicen que é isto e salvo como se chama certas cousas, iso é fácil. Que pasa con matemáticas? Que matemáticas chegas á facultade e é outro mundo. Tens que falar de forma distinta, tens que escribir de forma distinta, tens que aprender un linguaxe que non se aprende actualmente no bachillerato, tens que empezar a razonar de forma distinta. Entón, iso que fai que digamos, se necesite algún tempo de madurez, non? De madurez. Entón, por eso, quizá a moitas persoas necesita algo máis para madurar esos conceptos, porque non solamente son conceptos, é unha forma de pensar, é unha forma de expresarse, entón, creo que é por ese motivo, Tivemos fai moi pouco a quen foi rector da USC, que non sei se chegase a quedar con ela, a Senén Barro, que é o director científico do CITIUS, e falábamos, e hoxe miro os alumnos que nos acompañan aquí no IE Rosalía de Castro, e sobre todo as alumnas, de que elas antes eran menos e aínda siguen sendo menos, pero cada vez son máis, non? E el valoraba moi positivamente que a metade da población, lóxicamente, se sume, no seu caso ele é un especialista en inteligencia artificial, as preguntas que lle facemos á inteligencia artificial e que ese eido do coñecemento as contemple, lóxicamente. En matemáticas, como está a cousa? Tamén fostes conseguindo que cada vez máis mulleres se apuntasen? Mira, matemáticas, cando eu estudiei a carreira, éramos unha facultade que era paritaria. E o motivo é claro. A maioría das mulleres que íbamos para ali íbamos a dar clase, a nosa era docencia. Entón, esa docencia parece que, bueno, pues, as mulleres nos atraía máis. Que é o que está pasando agora? Que a xente que entra, creo que se decanta máis por a industria e posiblemente iso fai que moitas mulleres perdan un pouco digo, que tampouco se poden decir afirmacións así categóricas, non? E eu penso que por aí pode ser, que se buscan outras cousas. Eu quero dicirvos que as matemáticas podemos estar facendo investigación e facendo en medicina, en humanidades, en calquer área, non? É dicir, se vos gusta a parte das matemáticas vos gusta outra cousa, tede por seguro que podedes dedicarvos a facer matemáticas para algo. Lle contaba fai un momentiño a Iago que se lle deu un premio de tesis, unha tesis de humanidades, a unha matemática que traballaba matemáticas, pero matemáticas aplicadas ás humanidades. E recibiu este ano a tesis da Fundación BBVA. É dicir, que podemos estar en moitos outros ámbitos que nos gustan, pero se vos gustan as matemáticas tamén dedicarvos a eso, está claro. Vale, as mulleres teñen que facer un chamamento, porque agora sí que están baixando, é dicir, a partir de que agora tal, están baixando moitísimo. En Santiago, que está pasando? Que temos moitos referentes femeninos. Eu fui a primeira decana, como xa dixo Iago, acompañada dun equipo de mulleres, que salimos moitos institutos, porque era necesario salir os institutos. Entón, tamén ver que eu son unha persona normal, que estudiou un colexio de un pueblo de Lugo que tiña 3.000 habitantes, de un rural, vale, que poda estar agora en algún sitio, pois tamén te dice, pois se tú pudeches, eu tamén podo, non? Quero decir, esa referencia, non? De que podemos chegar a donde que iramos chegar. Con esfuerzo, evidentemente, pero podemos chegar a donde que iramos. Non? E entón, eso fixo que aquí na nosa facultade ese baixón de mulleres non fora tanto. Baixou un momento, pero volveu outra vez a subir. Antes de que as alumnas e os alumnos do IE Rosalía de Castro que temos hoxe con nós pregunten o que queiran a Victoria Otero, dentro deste longo perfil profesional que tes, gustaríame tamén, xa falamos da facultade, da docencia, de que estiveches incluso na industria, no caso de IBM, que nos fales do Centro de Investigación e Tecnoloxía Matemática de Galicia, que é o CIDMAGA,
que o mellor non é moi coñecido nin por esas siglas, nin por ese nome, pero que sí que afonda nesa idea que me estás trasladando de que as matemáticas son transversais e que son capaces de ir dende informática a economía pasando por moitos outros eidos, non? Que investigacións relevantes ou que traballos estades facendo no CIDMAGA nos últimos anos? Vamos a ver, o CIDMAGA é un instituto que se formou fai pouco porque Galicia é moi potente en matemáticas e é potente en investigación matemáticas e tamén é moi potente en investigación en transferencia á industria, non? En aplicar as matemáticas á industria. Entón, esos dous eixos se xuntaron en CIDMAGA e non solamente se xuntaron na Universidade de Santiago de Compostela, sino que se xuntaron en toda Galicia porque éramos máis potentes. Entón, a partir de aí, o que se está facendo é facer esa transferencia, é dicir, hai equipos de investigación que están indo a moitísimas industrias, dándolle ferramentas para que o seu crecemento tecnolóxico desas industrias. E despois a outros estamos, eu me dedico máis a investigación, pois estudiando, estamos facendo investigación na medicina, en farmacia, en humanidades, en temas de filoloxía, é dicir, en casi todos os ámbitos. Entonces, eso nos dá unha potencia e dentro do nivel nacional estamos como moi, bueno, somos un referente, digamos, a nivel nacional de investigación e de transferencia ao Galicia. Entón, bueno, xa sabes que os xornalistas gustanos moito estos titulares, non? Podemos dicir que hai alumnas e alumnos que estudaron na USC que hoxe están nas empresas máis top do país. Podemos pensar en Inditex, en Inditex hai moitísimos. O sea, alumnos en Inditex hai moitísimos. En banca hai moitísimos. Bueno, non sei así decirte exactamente, pero moitísimos. Mira, un alumno noso, por exemplo, que lle gustaba moito a medicina e as matemáticas, fixo matemáticas, despois fixo un máster en medicina, despois volveu a facer unha tese e esa tese está relacionada con medicina e matemáticas e agora creo que está, non sei se está no IDIS, bueno, en un centro de investigación sanitaria. Un matemático que non está na facultade, nin está no... Vale. Vou facer un símil futbolístico, porque hoxe vexo que hai un rapaz aquí que trae unha camiseta. Cando se emita isto, mellor non ten moito sentido que fale desta eliminatoria, pero para facer un símil con Victoria Otero, non? A alguén que lle gusta o fútbol, chegar a ser o seleccionador da selección española e poder reunir aos mellores futbolistas, pois sempre está guai, non? Digamos que chegar ao cumio. E ti eres a presidenta da Real Sociedade Matemática Española, que ven sendo que escolleron un pouco a quen guíe un pouco os matemáticos do país, non? Sí. Como foi recibir esa chamada e realmente como se afronta un cargo como ese no que hai compañeiros que ti o mellor tes a sorte de estar aí, seguro que por méritos propios, pero que son tan bons como a ti, non? Supoño que eso... Eso é iba a decir acojona, pero no teu caso, sendo muller, non podo apregar ese tema. A verdade é que asusta poñerte en un papel que dices a responsabilidade que tes é tan grande, non, que como me vai a salir isto? Eso é un medo que sempre tes cando fun decana, cando cheguei aquí, sempre dices ese respeto, de dicir, vou a ser capaz de... Eu, como eu decía antes, sempre digo sí, non teño ese defecto, digo sí, e entonces sí que sempre é con medo, pero tamén son capaz de que eu son moi traballadora. E entonces prepárome moito, é dicir... A xente de Lugo é así. Eu creo que sí, que os de Lugo somos así. Entonces, é dicir, bueno, eu necesito facer ben as cousas, porque se as fago mal, pois non me queda... Non é que os demais pensen de min que o fago mal, sino que a mí mesma pois non me gusta. Entón me preparo e digo, bueno, pois son capaz, o mismo que outros foron, eu son con máis ou menos traballo, pero vou tal. E entón vou intentando pois dar esos pasos, de facer ben as cousas, acompañarme sempre ben, porque non estás sola, non? Entonces é necesario ter un equipo, pois ese grupo que tamén é importante que vos pensedes en un grupo, en facer grupos, non? Traballar con grupos, e iso é moi fundamental, non? Más que o plano individual, pois entonces estás arropada e entonces, bueno, pois dices,
pois malo será. Habrá problemas, pois habrá que resolvelos e nada máis. Bueno, habrá problemas e habrá que resolvelos, creo que son a definición de matemáticas. Exactamente, pois sí. Claro. A miña última pregunta, antes de que estes rapaces que están hoxe aquí pregunten o que queiran, bueno, pues con casi 70 artículos en revistas científicas publicados, con máis de 40 proxectos de investigación que lideraches, quedaxe algo por facer nas matemáticas? Buah, quedan tantas cousas, porque mira, a investigación precisamente é eso, estás investigado e cada vez que investigas hai problemas abertos. E xa solamente desos problemas abertos, pois xa temos aí moitas cousas que facer. E despois no plano profesional, pois no plano por exemplo, na Real Sociedade Matemática Española, creo que hai temas moi importantes. A ver, ser presidenta non é o fin é que podes facer estando en ese puesto, e iso hai que facer moitísimas cousas. O primeiro que falamos é da falta de profesorado de matemáticas, con formación matemática, nos institutos, en primaria, é fundamental. Entón, estáse vendo que os profesores que salen agora, pois ao mellor están menos preparados ou tal. Entón, aí temos que incidir moito a Real Sociedade Matemática Española. E despois hai outros temas, pois como a educación matemática. Eu creo que aí temos que traballar moito, e estamos traballando moito, entón, pois temos que, aí hai tantos retos que hai tanto que facer como matemática que te podes imaginar. Sí que estou xa casi de retirada, que eu xa teño uns anos, entón, o que hai que facer... Estes rapaces tan novos están nos facendo bellos a todos. Bueno, pero mira, aquí están o futuro, e entón o futuro tedes que prepararvos para que estas cousas vayan funcionando. E reforzando un pouco eses vínculos coa industria, que creo que a nivel de emprego seguro que lles interesa moito a estes rapaces colocarse nunha boa empresa, que saiban que, se estudan matemáticas, poden acabar aplicando esas matemáticas a eidos da industria moi diversos, falamos de empresas logísticas, de empresas de informática, etcétera, etcétera. Pois chega o momento de que os alumnos e as alumnas que nos acompañen, si queren, lle trasladen a Victoria Otero as preguntas que queiran. Basta con levantar a man e preguntarlle o que queirades, se é que queredes preguntarlle algo. Creo que sí, ¿no? Vale, a ver, veña, primeira fila aquí. Como te chamas? Sandra. Muy ben, Sandra. Pues nada, pregúntalle o que queiras a Victoria. Buenos días, Victoria. Yo soy Sandra y en nombre de todos mis compañeros quería agradecerle por que nos haya dedicado unos minutos de su tiempo para concedernos esta entrevista. Usted es un referente esencial en el ámbito de las matemáticas y queríamos saber qué factores clave influyeron en su elección por esta vocación. A mí me gustaban las matemáticas, ¿vale? Me resultaban fáciles de alguna manera porque tenía a lo mejor una mente que me gustaba, pero como decía antes un poco, también me gustaban muchas otras cosas. El tema clave, seguramente el profesorado de matemáticas, por eso es tan importante en los profesores, ¿no? La formación del profesorado en didáctica y todo es muy importante porque cuando le preguntas a un matemático que por qué estudió matemáticas, en muchas ocasiones el matemático dice por un profesor o una profesora que tuve en un determinado momento que me abrió la mente, y eso es fundamental. Entonces, por eso es tan importante unos buenos docentes. Muchas gracias a ti. Moi ben falado, Sandra. Xa podía ter presentado ela. Xa che digo. Alguén máis quere facer algunha pregunta por aí tamén? Hola, como te chamas? Me llamo Roy. Buenos días. Y en estos momentos vivimos en una sociedad que está muy concienciada sobre temas de la igualdad y de hecho, hace poco se ha celebrado el 8M. Pero ¿usted ha vivido alguna dificultad a la hora de ser una mujer estudiando una carrera tan dirigida al género masculino como fue matemáticas en su día? Pues mira, sí, había profesorado que decía abiertamente que hacíamos en unha clase de matemáticas. Mais alá deso, como eu na miña familia éramos moi
Na miña familia o meu pai decía que as mulleres, éramos 3 hermanos e 3 hermanas, que as mulleres tiñan que facer o mismo que os homes. Éramos iguales e que tiñamos que loitar por un futuro, con lo cual, eso xa nos deu unha... Xa ter exemplo na casa reforzaba ter un exemplo un na casa é pouco o mal de fundamental, falo, claro. fundamental. Entón, cando te pasan estas cousas, pois non lle das moita importancia. Si que despois, no mundo, na miña profesión, por exemplo, hubo un parón importante porque eu, en un momento determinado, podía estar facendo investigación, pero decidín que eu o que quería tamén era ter fillos, e teño 2 fillos. E entón, en ese momento, foi un parón tremendo que, claro, non se pode facer investigación da mesmo xeito, entón hai outras persoas que te adelantan, non? Os homes pois adelantaban porque tiñan máis currículum chegado a ese momento, entón, en ese sentido, pois sí, pero como eu era consciente de que eu quería ter fillos, pois tamén sabía o que me iba a pasar e era consciente desto. Sí, hai uns meses que a hai unha bioloxía... lección que, claro, unos meses non durmen, non tal, pois, e ademais a investigación matemática que é moito de cabeza. É dicir, nós temos que ter unha concentración, non podemos estar, temos media hora, vamos a facer isto e xa está, non. É unha concentración, tens que ter unha concentración para poder sacar cousas, non? E esa concentración non a podes ter, pois, cando os rapaces, por exemplo, son pequenos. Pero, bueno, salvo isto, e o demais, bueno, pois, hai que capear o tal. Tamén hai outras dificultades, non por ser muller, sino por ser outra cousa, non? Entón, sempre esas dificultades eu creo que hai que afrontalas, non? É dicir, ser consciente de que podemos ter dificultades por algún motivo, en este caso un motivo de xénero, pero que esas dificultades que non me van a impedir a mí facer o que eu creo que teño que facer ou quero facer, vale? Moi ben, Roy, moi boa pregunta, gracias. Alguna pregunta máis por aí? Hola. Hola, eu chamome Elena Carro. Usted é unha persoa moi referente para nenas e nenos que hoxe en día tamén gustan as matemáticas. Para eses nenos, que consellos le darías a eses nenos que queren seguir os seus pasos? Que queren facer matemáticas? Sí, que queren facer como a súa trayectoria, algo parecido. Pois que teña motivación facelo, simplemente, e traballo. O sea, hai que traballar. En todo o que queirades facer hai que traballar, sexa nas matemáticas, tal, pero fijar ese paso, se eu quero ser matemático, eu sei ou matemática, pois, teño que, digamos, ir á facultade, e despois da facultade, pois, se xa queres investigación, pois, tes que facer unha tese, vale? Tes que facer unha tesis de doctorado para poder ser profesor na facultade. Unha vez que tes a tesis de doutorado, pois hai que dar seguramente pasos fora, porque temos que salir fora para ver como están investigando en outros países xente como nós, porque iso nos abre moito horizonte. Crear redes, porque é moi importante crear redes de non estar investigando tú sola, non? Porque así non, creamos redes en un país, en outro, poder traballar con distintas persoas, por exemplo, en IBM, iso che abre os ollos de que é o que podes facer, non? Que podes ir por aquí, eliges, conoces a moita xente e iso, pois, e nada máis, creo. Pero sempre facer o que che gusta, vale? E desinstalar a aplicación da calculadora do móvil, hai que facelo todo coa cabeza. Exacto. Claro, Moitas grazas. Gracias. Bueno, eso é un mito. Entendo que tú non tes a aplicación da calculadora. A ver, un mito matemático. Moitos matemáticos non somos bons calculistas. E se a mí me podedes facer algunha operación, eu vou a decir que non a fago, por se acaso. Bueno, eso é cifras e letras, non de 0 a 100, ese é outro programa. Ese é outro programa, claro. Exacto. O sea, que aínda que non teñades eso de cálculos moi tal, as matemáticas que eu fago non teñen números, teñen casi sempre letras. Buenos días, soy Román y antes de nada me gustaría agradecerle por todas las respuestas que nos ha ido dando durante esta entrevista a los alumnos y alumnas aquí presentes. Por eso me gustaría preguntarle si tendría algún consejo para cualquier docente de instituto de cara a inculcarle una vocación a cualquiera de nosotros, por ejemplo. Esa é unha boa pregunta. O sea, filtro previo a chegar á facultad, non? Exactamente. Como facer que a xente se vaya interesando xa sendo máis... Eu creo que o propio interés do profesorado xa marca o interés do alumno. Me dá a sensación... O sea, cando un profesor ves que lle gusta o que fai e que como fai e tal, eu creo que eso xa
marca moitísimos alumnos. Se estamos así como máis desganados facendo cousas, pois quizá o mellor non. E despois creo que, por exemplo, no caso das matemáticas, temos que ver as matemáticas desde un punto, a ver, como digo eu, de baixar a terra, é dicir, que significan as cousas que me están dando en matemáticas? Por que eu teño que sumar? Por que teño que saber multiplicar? Por que ese concepto de multiplicar? Porque o concepto de multiplicar e sumar non foi un concepto que se lle ocurrira a un matemático, non? É porque había necesidades de sumar cousas, a ver, tal. Ou por que estamos facendo os sistemas dinámicos que fago eu? Hai aí conceptos que son conceptos matemáticos, se a ti te dicen el concepto matemático en sí sin máis, te quedas pois con un pouco así sin entender. Si tú sabes a motivación de por que eso se creou, pois entonces aí pois tú tes unha facilidade mellor. Entonces, esa vocación, cando tú ves que hai algo que entendes e que che pode gustar, pois creo que por aí é as matemáticas. O problema das matemáticas é que moitas veces se dan as cousas... Si vemos só números sin saber que eses números teñen unhas aplicacións. Exactamente. Por que me están dando isto? A pregunta típica é para que sirven as matemáticas? Pois as matemáticas están en todos os lados. E iso se pode decir desde os institutos e desde primaria, vale? O sea, que creo que así as vocacións crecen máis, creo. Muchas gracias. Moi ben, Román, moitas gracias. Non sei se hai algunha máis, sí? Gustaríame facer unha pequena conclusión para darche as gracias por esta entrevista. É unha honra poder estar hoxe aquí contigo e tamén poder coñecer un pouco máis sobre a túa destacada trayectoria profesional, que é impresionante, a verdade. E tamén quero que sepas que vostede é un gran exemplo para as xóvenes tamén, que soñamos con dedicarnos á ciencia e pertencer ao mundo científico. E tamén que, a súa experiencia tamén a súa trayectoria científica e os logros que alcanzaches é unha fonte de inspiración para moitas persoas, incluídos todos nós. Entón, pois, moitas grazas polo teu tempo e por todo o que faz no mundo das matemáticas. Pois hai que aplaudir. Hai que aplaudir. Bueno, pois non sei se hai matemáticos ou matemáticas na sala, pero algún valía para presentar e para xornalista. Xa o dixen antes e volvo a repetilo. Así que, nada, pois con esa despedida que creo que foi fetén, eso, que sigas inspirando na facultade como docente pois a futuros e futuras matemáticas. Agradecemos moito en De Cero a Cen que estiveras hoxe volvendo Insti aquí ao Rosalía de Castro. E nada máis, estivemos encantados e ata a próxima que seguro que haberá. Pois moitísimas gracias a vos por invitarme a isto. Ademais, sempre me encanta estar a miña profesión, teño moitas vertentes, pero o que máis me gusta é estar con os alumnos. E teño que decir que envexo moito a vosa oratoria, que xa me gustaría a min ter algo, non ni a mitad, un pouquiño, eu son moi mala oradora, xa entendedes, pero o que estades, as que falástedes, estou alucinada. Sí, ojalá isto todos os días no Congreso dos Deputados, hai moito nivel. E seguro que se empezamos cas matemáticas tamén habría moi bo nivel en matemáticas, seguro. Pero en política non nos vamos a meter en matemáticas, así que nos metimos con Victoria Otero. Gracias, Victoria, e a todos os que nos vedes, xa sabedes que seguimos percorrendo De Cero a Cen, este programa que facemos na Voz de Galicia coa Consellería de Educación, máis centros de secundaria. Gracias a todos. Muchas gracias. Gracias, Victoria.